Bos días. Hoxe como é venres, apetecíame deixar unha mensaxe un pouco máis optimista, non tan dramática sobre como funcionan as institucións. Certo que vivimos un momento moi complexo politicamente, porque a última sentencia do Tribunal Constitucional habilitou a posibilidade de facer mocións de censuras e aquí parece que todo o mundo abriuse a porta e, bueno, pues, en algúns casos estarán máis que justificadas, en outros o mellor non. Cada un terá que valorar no seu pobo, mellor coñece mellor o que sucede pues, na súa contorna, entonces cada unha desas mocións de censura, pues, o cidadán terá que valorar se está justificada ou non, e o terá que valorar sobre todo dentro de apenas 2 anos, porque hai unhas eleccións, pero bueno. Vivimos ese momento de moitas mocións de censura, pero vivimos ademais un momento no que a tendencia política é a facer unha oposición moi de desastre. Eu creo que ven do ámbito nacional, onde levamos xa bastante metidos en esa dinámica de todo mal, e ás veces parece que eso está chegando tamén ao ámbito municipal, non digamos, porque dá a sensación de que as oposicións todas, dá igual o color, o único que saben dicir é que todo se está facendo, que é un desastre o goberno municipal, que non hai nada bo. Despois resulta que vas a mirar os plenos, resulta que salen bastantes máis cousas aprobadas por unanimidade ou por consenso que non saian, non? É dicir, que na práctica realmente no que conta que nos plenos as cousas que se aproban, pois a maioría hai bastante máis consenso do que parece, pero despois de cara aos medios de comunicación, supoño que tamén, porque son os titulares que venden, todo é un desastre, estamos nunha situación de caos absoluta. Insisto, en todos os concellos por regra xeral, e insisto, por parte de todos os cores. Non é tanto así, ás veces hai problemas moi serios, os contamos aquí, ás veces hai problemas que non o son tanto, aínda que os vendamos así. Quería, dicía, como era venres, bueno, pues, dar un mensaxe optimista, así que vamos a botar un vistazo ao que me sucedía na bisbarra, pois hai como 20 anos, menos de 20 anos, incluso a partir das eleccións de 2003 e da dos 2007 cambiaron moitas cousas nos concellos, cambiaron ata o punto de que hoxe temos servizos que antes non existían e que hoxe sería impensable que se desapareceran ou que se deixaran de usar, servicios como madrugadores, as escolas deportivas, este tipo de servicios que están dando moitos concellos pequenos, as bibliotecas municipais, bueno, hai 20 anos, máis de 20 anos. Isto na maioría dos concellos non existía, non se pensaba en eso, non se pensaba en conciliar, non se pensaba en dar servicios de deportes ou escolas deportivas de algún tipo. Bueno, pues todo eso cambiou, e antes deso que había sí que era verdadeiramente caos. Se botamos un vistazo ao que sucedía en moitos dos concellos da bisbarra, algún día ao mellor tería alguén que escribir todo o que pasou, pero se botamos un vistazo, realmente a situación era, vista en perspectiva, dramática. Podemos comezar polo exemplo do concello de Opino, que quixo facer un polígono industrial ao carón do aeroporto, o sitio era bo, pero toda a xestión de ese polígono industrial foi un desastre, non saíu adiante, arrasouse con toda unha masa común de árbores que desapareceron, pero que foron vendidos e que aínda non sei como están os xuicios ni como remataron, pero hai moitos cartos que se diluíron polo camiño e que non sei moi ben onde foron a parar. Un proxecto no que o camiño de Santiago francés pasaba por riba do polígono industrial, había deseños do proxecto donde se pretendía que o camiño francés pasara por unha ponte que cruzaba o polígono industrial. Foi un verdadeiro desastre, fixo perder cartos a moitísima xente e curiosamente segue o mesmo alcalde que estaba en aquela época, non cambiou absolutamente nada. E ademais do polígono industrial tiveron lugar moitas máis cousas. Boten un vistazo, realmente aquilo foi terrible. Pero temos un concello como o de Teo, onde hai 20 anos, bueno, podíamos falar de moitas cousas, entre elas, dos 3 cementerios que chegou a haber, todos os problemas que trouxeron eses cementerios, todo o desenvolvemento de aqueles cementerios e como foron pechando, como chegaron a vir aquí para facer algunha cousa
curas que saían pola televisión para poder enterrar a unha muller, algo que daba para unha comedia de Netflix ou de Amazon Prime, dame igual, para unha comedia, pero que era realmente dramática. Eso sucedía hai 20 anos. Hai 20 anos, en Ames, a gardería que había era unha gardería que rexentaba a muller do alcalde, e que tiña cámaras de vixiancia en sitios donde non podía telas, e, sin embargo, por poñer un exemplo, non? Por poñer outro exemplo, un proxecto fantástico noutro concello da comarca, eh, no que ía aparellado unha instalación deportiva e unha parte de, digamos, de inmobiliaria, onde había unha serie de chalés, de edificacións. Ese proxecto, cando nunha desas eleccións cambiou o goberno municipal, entrou un novo goberno municipal e puxo enriba da mesa o proxecto, os planos, para ver que era o que se quería facer, o 10% de todo este tipo de edificacións vai para o concello para equipamento deportivo ou zonas verdes. Bueno, pois as zonas verdes no proxecto eran as rotondas. A parte da rotonda, de dentro da rotonda, eso estaba considerado zona verde. Arranxaba fenomenalmente, en vez de darlle ao concello o que tiñan que darlle, bueno, pois zona verde. Tamén podemos recordar en Ames cando teñamos dúbidas, alguén podería explicar por que temos no Milladoiro unhas fantásticas instalacións deportivas onde está a piscina, onde hai campos de baloncesto fantásticas. Donde está o campo do fútbol do Milladoiro? Bueno, pois o campo do fútbol do Milladoiro está en medio do polígono industrial, literalmente en medio dun polígono industrial. Alguén tería que explicalo, non son os actuais, ni siquiera son os que estiveron antes. Alguén tería que explicar por que o campo de fútbol está en medio dun polígono industrial. Ese tipo de cousas pasaban cousas como sucedeu en Silleda, que cando cambiou un deses gobernos tan desastrosos, o único que se atopaban en cada caixón que se abría eran facturas pendentes de pago, pero máis alá deso, un deses alcaldes organizou unha gala solidaria con Payasos Sen Fronteiras. Payasos Sen Fronteiras tivo que denunciar, tivo que ir aos medios de comunicación, tivo que explicar por activa, por pasiva, que era unha gala solidaria para que se lle deran os cartos, porque de repente os cartos, e aquela non había aviso, os cartos que se recadaran nesa gala solidaria, que era evidente, pois, pago por entrada, non había moito máis, bueno, pues desapareceron de un día para outro. E só a presión social, a presión dos medios de comunicación fixo que ao final apareceron os cartos. Pero lembro entrevistar a xente de Payasos Sen Fronteiras explicando pues, que non lle daban os cartos. Sencillamente, esa gala solidaria non servira para nada porque os cartos que eran para Payasos Sen Fronteiras non se lle deran. Cousas así pasaban hai 20 anos e outras peores. Entón, cando hoxe leades titulares dramáticos de que isto é un auténtico desastre, de que os concellos non funcionan, de que todo mal, lembrade que non é verdade. Hai cousas que se están facendo moi mal, outras que se están facendo mal, outras regular, outras ben e outras moi ben. Tedes que analizar cada unha. O mellor nun concello unha parte se está facendo mal e se pode xestionar mellor, pero outra se está facendo ben. O mellor unha parte vai lenta, pois porque a burocracia deste país é así, porque ademais temos moitas veces unha legislación moi garantista que para que non, digamos, falle nada, os procesos son lentos. Entonces todo eso temos que telo en conta. E non falo dun concello, dun goberno dun color determinado, é dicir, falo en xeral dos concellos en toda a bisbarra, en donde hai gobernos municipais do Partido Popular con maioría absoluta, gobernos municipais do PSOE, gobernos municipais do BNG. Creo que en xeral todos están facendo un traballo razoable, moitas veces, ás veces mellor, ás veces peor, poden ser moi criticados, poden ser menos criticados, pero en xeral, comparando co que había aquí hai 20 anos, melloramos moitísimo. E gustaríame que vos quedarades con esa mensaxe. Non todo é un drama, pódese mellorar moitísimo, hai un marxen para mellora enorme en todos os sentidos, en todas as vilas e en todas as áreas. Pero lembrade que hai 20 anos a maioría das cousas non é que non funcionaran, é que nin existían.